Ben queridos irmáns da horta, benvidos a un novo vídeo. Hoxe topámonos cunha climatoloxía bastante inestable, tal cual predecía o noso amigo de Red Meteo nas súas redes sociais. Estamos no noso patacal de patacas de pel encarnada ou de pel vermella, como digo eu. A miña esquerda temos as patacas Rudolf e a miña dereita temos a clásica Red Pontiac. E diredes vos, e como as diferencias? Pero ben fácil, sempre nasceu. Pero aparte deso, podemos comprobar que a Red Pontiac ten un aspecto máis frondoso e máis rastrero, e a Rudolf teñen unha posición moito máis erguida. Básicamente tamén se poden diferenciar así. E por que é importante diferencialas? Básicamente porque as vamos a cosechar en momentos diferentes. A Rudolf ten un ciclo de cultivo de 110-130 días. Quero decir con eso, con 110 días sería pataca nova e con 130 días sería unha pataca óptima para facer a súa conservación por un longo tempo. E a Red Pontiac serían 100-120 días. Con 100 días sería a pataca nova e con 120 días sería unha pataca óptima para conservar. E xa para rematar, os pido que lle deades like a este vídeo, que para min é moi importante que lle deades a like, que se os gusta este tipo de contenido o compartades e que ademais os suscribades a miña canle de YouTube Agromíguez. Así que amigos, moitas gracias por aguantarme e ata un novo vídeo.